días a todos e a todas. Imos facer a asamblea constituinte de Prolingua. Temos un orde do día, non vos la mandamos porque isto foi un pouco como manifesto. Foi esquecendo e desquecendo, estivo tecido definitivamente, prácticamente ahora. Vamos, antes de nada, decimos que non estamos aquí na mesa. Eu chamo-me Paco Fernández Rey, son profesor desta facultade de Filoloxía. A esquerda da miña está Xulino Díaz Pardo, abogado, Martín Pauli, físico, Rafa Cuiña, empresario, Pilar Ponte, profesor de ensino secundario, e a dereita, Mercedes Queixas, profesor de ensino secundario, Xavier do Campo, profesor xubilado e escritor, Enrique Costas, profesor da Universidade de Vigo, e Agustín Fernández Paz, profesor tamén xubilado e escritor. Antes de empezar, quero darle as gracias a Fernando, o laboral desta facultade, porque resulta que hoxe a facultade está fechada. Eu non o sabía, ele é membro de Prolingua, ele está aquí dentro e fora, leva toda a mañá poñendo todo a infraestructura necesaria para que nos cuidamos estar. E fainas por amor á lingua e á Prolingua. Na orde do día que elaboramos, a mí encargouseme que fixese un saúdo de unha presentación. Despois pasaremos ao seguinte punto, que son os obxectivos de Prolingua, o terceiro, que é a organización funcional, e así como outros. Ben, vou ler un breve texto, que eu me pedido. Há moita xente que en Galicia traballa arreo para poder vivir con total normalidade en galego, e particularmente aquelas persoas que hai tempo que xa pasamos o metro del camiño de nosa vida, como diría Dante. Alá polo mes de marzo resultábanos desalentador e moi preocupante ir vendo como as primeiras decisións lingüísticas que o novo goberno da Xunta ia anunciando eran todas desprotectoras da lingua que hai de todos os galegos, dos de nación e dos de corazón, dos que a usan consciente ou inconscientemente e dos que arelamos que acaben usando. Nese ambiente un tanto depresivo, o cheirego Xavier do Campo un día contoume que quería xuntar unhas cantas persoas para nos falar dunha súa loucura para a defensa do galego. O pasado 4 de abril, 12 persoas de ideoloxías e profesións diversas, mesmo algúns temos concepcións públicas ben diferentes do que debe ser a norma do galego, acudimos a chamar de Xavier, onde el, que foi o primeiro en falar, alá nos expuxo o seu soño. Crear algo absolutamente apartidario e plural que na medida do posible non tivese rostros, pero sí unha marca que visibilizase a lingua galega. Non hai ata desa reunión, pero sí eu teño notas, os que podía facer unha. Despois de horas de análise da grave situación do idioma e de comentar pros e contras desa loucura de Xavier e da súa posible posta en marcha, acordarmos constituirnos un grupo de traballo e elaborar un manifesto que se presentaría en setembro nunha segunda reunión na que contábamos con ser unhas 150 ou 200 persoas. Como ben sabedes moitos dos presentes, o manifesto de Prolingua non o elaborou ninguna comisión, senón que o teceron e desceron as dúcias e dúcias de persoas que, co boca a boca, siguen embarcando nesa utopía plural, apartidaria e non xerárquica que arela de volver a lingua ao pobo galego que a creou. E unha vez que se fixo público ese manifesto, foron moitas máis as persoas que debateron sobre o funcionamento de Prolingua e diversos temas. Poida que haxa entre os presentes quen se pregunte por que nesta mesa estamos os que estamos e non outros. A resposta é moi sinxela. O amigo Xavier do Campo, este gran cheirego, despois da discusión das súas detalladas propostas que foron sanferindo nas últimas semanas a roda de Prolingua, despois deso, a unhas cantas persoas pedimos que lle axudásemos na preparación e desenvolvemento da orde do día. Tamén participou xente que non está na mesa. Non podíamos negarnos a colaborar con quen nos dixo textualmente: estou ata non sei onde de traballar e de ter Prolingua día e noite na cabeza. Pero tamén nos dixo que estaba feliz por terse embarcado nesta aventura. Para mí,
e tamén para todos os compañeros e compañeras desta mesa, hoxe é un día feliz por asistirmos á botadura de Prolingua, que nestes momentos eu comparo cunha modesta Adorna de Escarba, como as que aínda navegan polo mar da Arousa e outros mares vecinos. Adorna, coa súa inconfundible fasquía, e non menos singular, é Prolingua, coa súa fasquía plural, apartidaria e non xerárquica. É un dos inequívocos símbolos da cultura galega. Adorna é o barco por excelencia da nosa literatura moderna, que navega en textos desde o Rexurdimento á actualidade, en poetas da Miramar e da Galicia interior. Adorna é o barco no que fuxiron os 3 líderes de mariñeiros que morreron no Atlántico, lonxe do terror desatado en xullo de 26, e que se converteron en pacto para que siga viva a esperanza que eles tres simbolizaron. Adorna, xunto coa roda do carro, é un símbolo dese Museo Nacional que é o Museo do Pobo Galego, e a súa trapezoidal vela de Berliña, a popular vela de Cádiz, foi inequívoco símbolo de Galicia en xullo de 2008 para os centos de miles de persoas que na vila de Toa de Bés acudiron á Festa Marítima Internacional onde Galicia era a convidada de honra. Adorna pode converterse nunha casca de noz un día de forte temporada, pois un refacho asubiante pode abater a verga e tronzar o mastro, facer estalar as cordas nun instante, abrir a vela e facer a que era plan no mar, como moi ben describe Cabanillas o naufraxio dunha dormiña polveira no seu coñecido poema Beira-Mar. Pero non hai barco que non se poida afundir, por moi grande e seguro que sexa, pensade no Titanic. Con todo, isto hai que salientar, mesmo con mal tempo, Adorna é un barco ben seguro e ben mariñeiro, se leva un bo patrón, ou un bo patrón. En todos estes anos, na singradura da normalización do galego, levábamos o vento pola popa, con encalmadas, pero máis ou menos íamos ben popar. Porén, desde hai uns meses, o vento témolo claramente de proa, polo que compre navegar de bolina, facelo en zigzag para non coller ese vento mesmo na proa, senón polo costado. Na situación actual na que está o galego, non hai máis remedio que voltajear, que é como digo os vellos mariñeiros para bolinar. Pero Prolingua conta con bons patróns e boas patroas e tamén con boa xente mariñeira, que terán que estar moi pendentes da vela de Prolingua e de cazaren ou soltaren a escota para que a vela non veña a mala, pois daquela, esa dormiña podería dar moita riquilla e dese xeito a fundirse a ilusión das 1000 persoas que hoxe xa estamos embarcadas nesta singradura. Remato a miña presentación e o meu saúdo coa lectura do comezo e do final do texto de intencións co que Manuel Antonio abre o poemario de 4 a 4. Enchiremos as velas ca luz náufraga da madrugada, perdurando en 2 puntos cardinais a radileiras guía do Peirabote branco. Pescaremos na rede dos Atlas nos seres de Simbad e casaremos a vela sobre o torso rebelde das tormentas para trincar a escota dunha ilusión. Nós tamén molinar, como digo os mariñeiros de Cambados, que os ventos sexan portantes.